Xa lle informo que son cabaleiro da festa do Albariño tamén, non só a señora Rosa defende a festa. Señor Fajardo, a ver como vai a empezar. Tres minutos. Vou extraer de como iba a empezar. Señor, por aprezo presidente da comisión. Me vou a abstraer. Bueno, a verdade que non me respostou a ninguna das cuestións que lle plantei, porque se vostede se centra nos temas de seguridade, eu comparto con vostede esa situación. E máis, como vostedes saben, non somos promotores dun festival que se chama Mundo Vermello, e unha das cousas que se fan é, canto sempre, plantexar os temas de seguridade, porque é un elemento que interesa a todo o mundo, non? O que sí que ten que ver con a realidade é que non parece o método máis exestado para garantizar que se podan facer, porque, por exemplo, usted fai referencia aos portos de interese xeral, e aí o mecanismo indica uns plazos con anterioridade do evento. Claro que parece razonable que non se pode presentar dous días antes, pero que non teña que ser en abril para todo o ano, que exista unha posibilidade certa de que a regulamentación indique con unha antelación prevista de uns días naturais. Claro, outra cuestión é que vostede me diga que un problema de que os funcionarios están de vacacións, ou me teñen unha cosa que é planificación laboral, e que, polo tanto, me imagino que en portos de Galicia non quedará ningún espazo baleiro porque se planifican as vacacións dunha forma errónea. Creo que eses temas son solventables. O que nos plantexábamos, e que ademais agora que rematou o plazo, é que vostede debería decirme se isto ten provocado que existan espazos habitualmente utilizados para estas cuestións que non poderon ser solicitados con tempo, e se vai a existir, polo tanto, unha posibilidade certa de que se volvan a solicitar antes da celebración deses espazos que non puderan ter feito esta cuestión. Que vostede me aclare se ao final os avais teñen que depositarse conforme as futuras taxas, se non se teñen que depositar, se xa se fixeron e cantas das solicitudes ao final levaron o aval, porque vostede sabe que moitos concellos e entidades estaban plantexando a posibilidade de solicitarlo e que non incluíra o aval porque non tiñan posibilidade financiera de facelo. E o que eu pregunto é, cantas solicitaron, das que solicitaron, cantas levaron aval, e aquelas que non levan aval, se pode solventar para que se garantice a actividade. E, dende logo, eu, ao que me facía referencia da súa resolución, é unha cuestión das que dice aquí que nós non podemos compartir desde o punto de vista político. Dice, os portos, que comenzaron como puntos de descarga de mercadorías e pesca, evolucionaron ata converterse nos complexos industriais e mercantís onde se desenvolveron numerosas actividades productivas e administrativas. Claro, eu non comporto ese concepto de un porto. Un porto non pode ser unha zona industrial ou administrativa. O porto ten que ser un porto, porque senón estaremos como na Ría de Arousa, onde os recheos farán que calquera día non faga falla coñer un barco para chegar a Rianxo, porque de recheo en recheo chegaremos a Rianxo en calquera momento. Non é unha forma de exagerar, pero que é unha posición política que nos temos. Por tanto, nos salvagardando o tema de seguridade, e preguntamos, ten suposto unha dificultade, se teñen deixado de presentar solicitudes neste tema, cal é a situación de aval, e en todo caso, se todos aqueles que non tiveron tempo ou non puderon por as cuestións técnicas e demais presentalo, terán alguna posibilidade de solventar esta situación antes da celebración do evento. E espero que non teña nada que ver co Albariño de Cambados, que, como vostedes saben, somos de Vila García, non vamos a entrar en competencia, pero son moito mellores as festas de San Roque. Cuestión de gusto. San Roque tamén hai en Vigo. Tamén os vigueses temos algo que ver con San Roque. É máis barata. Señor Durán.